A Pobra ven de reforzar o cadro de persoal da Policía Local con 4 novos axentes, 2 homes e 2 mulleres. Esta mañá tomaban posesión do seu cargo nun acto celebrado no Salón de Plenos e que contou coa presenza das autoridades locais, entre elas o alcalde Xosé Lois Piñeiro, o edil de Seguridade José Andrés Lojo e o xefe da Policía Local, Xosé Manuel Cameán. Todos eles felicitaron os novos axentes, desexándolle os maiores éxitos no desempeño das súas funcións. Desexarvos que seades moi bons profesionales e a partir de agora moi boas personas e que sigades prestando ese servicio aos cidadáns que son os que para os que estamos a servicio deles, non? Temos que intentar loitar pola unidade. Temos que aproveitar esta incorporación de novos axentes como unha oportunidade para aprender novos conocimientos e aprender unha nova forma de facer as cousas. E vos, como novos axentes, aprender dos veteranos dunha habilidade, é dicir, dunha forma de ver as cousas dende unha perspectiva dun pasado que xa viviron eles. José vos falaba da unidade, eu creo que esa unidade ten que ser completa, coa xefatura, coa concellería e coa alcaldía, non? E por eso digo, insistir en que as portas sempre están abertas e o mellor eso non se ten sempre en conta e calquera queixa que en vez de circular entre vos, mellor que chegue a donde ten que chegar e para poder solucionarla. Que vos sintades moi cómodos e moi cómodas aquí, que exerzades esa labor de proximidade da cidadanía que sodes tan importantes porque sois un corpo moitas veces injustamente tratado, sabedes? Se veces sabedes que as sancións non gustan e a policía non está cando fai falta, despois tamén se vos demanda moitísimo e se vos aprecia, pasades do amor ao odio moi facilmente, eu vexo como alcalde. A incorporación dos novos axentes foi posible despois de superar o proceso selectivo e un curso da Academia Galega de Seguridade. O número de axentes na Pobra ascende agora a un total de 10, contando un que se atopa en comisión de servizo noutro concello e tamén a praza do propio xefe do corpo. Un número de policías a todas luces aínda insuficiente, pero que permitirá mellorar o servizo que se viña prestando ata de agora aos veciños, redobrando así a súa presenza na rúa.